Dios, que ben pasamos. Boa, que ben pasamos. Eu non sei, xuro que aínda a estas alturas non entendo como consigue no Land Rover ter ese público do Land Rover. É unha locura. Non? É como os fans das orquestas, dicía Monte. Tedes fans como os das orquestas. Quen lle dera o Madison Square Garden? No, eu lembro momentos moi chulos aquela noite. Aparte de que a mí empeñábanse en poñer unha barba de Papá Noel, que a mí non me facía falta, que eu xa parezco Papá Noel de natural. Veño a pedirvos que vos carguedes a 3 tipos. Ay, como si Papá Noel es Laureano Viña. Temos un aire. Ademais, eu tuve unha oportunidade de poder atropellar a Carlos López. Sí, que Ser eso... criminal de verdad. A xente non entende, porque diste, non, faz como a que faz, sí, pero estás ali e este ao volante. É verdad, e o tipo non quería un especialista porque non se fiaba de mí. Sí, eu como a tronco. Vai más rápido. Vamos. Arre carallo, ten todas as marchas cambiadas, dixe. Manolo, posso dicir unha cousa, Dime. Tal e como se che dá a marcha atrás, é un milagro que só teñamos unha filla. Está fora con el desvelo. Unha carta, na televisión a carta da CRTVG, marcades aí CRTVG.gal e buscades a carta e aí aparecen todos. Aparece Caña, un 50, os Bermusador, bueno, todo, aparece todo. Carta de viños. Buscade especial noite boa para os que o perdestes, quero decir, ou para os que queredes volver a velo. Miradio en a carta na CRTVG.gal, vale?